As confrarías da Ría de Arousa piden a declaración de zona catastrófica ante a elevada mortaldade que está a sufrir o marisco. Os pósitos alertan da situación extrema na que se atopa o sector. Piden medidas estructurais e axudas directas a confrarías e mariscadores. Que tal, saúdos? Entre tanto, a Consellería do Mar intensifica as mostraxes técnicas nos bancos marisqueiros afectados polos temporais. Ampliamos de contado xusto despois dos titulares. Xa está en prisión o presunto xihadista detido en Ribadumia. A Fiscalía considera o responsable de delitos de integración en organización terrorista, autoadoutrinamento e enaltezamento do terrorismo. Tras prestar declaración, o xuiz da Audiencia Nacional Santiago Pedraz decretou o seu ingreso en prisión provisional e sen fianza. Outra fin de semana na que os ladróns volveron facer das súas en Ribeira. Ademais de tentar entrar nunha cafetería causando importantes danos, lograron acceder a un local comercial de onde levaron cartos da caixa rexistradora. Un goberno inmobilista pero con moita propaganda, é o resumo que fan dende o Partido Socialista dos 2 anos de Alfonso Rueda á fronte da Xunta. Pero os socialistas, a xestión do presidente popular está marcada pola baixa execución e reclaman políticas públicas reais e planificación. Este venres arranca o Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra. E pola cidade xa hai repartidas varias estatuas de Orville, a mascota da cita, que non lo recordan. A Orville Parade colle forma esta edición de xogo musical, animando a mocidade a localizar as distintas figuras a través dunhas viñetas do ilustrador Kiko da Silva. E a Pobra inicia esta semana a mostra de teatro escolar. A actividade, xa un habitual na programación cultural no municipio, pretende despertar nos máis novos a súa paixón polas artes escénicas. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos falando por esa crise no sector do marisqueo. As confrarías da Ría de Arousa piden a declaración de zona catastrófica ante a elevada mortaldade que está a sufrir o marisco. Os pósitos alertan da situación extrema na que se atopa o sector, mesmo que esta crise pode levar ao peche de algunhas das confrarías da Ría, a perda dos Permex ou o abandono da actividade marisqueira. Pide medidas estructurais como a regulación do baleirado dos encoros ou un plan para a rexeneración. Ademais, demandan axudas directas a confrarías e mariscadores. Tenden a man a Administración Central e Galega na procura de solucións que salven o sector. A crise de mortaldade de marisco que está a sufrir Arousa pola sucesión de borrascas e a baixada da salinidade leva as confrarías da Ría a pedir a declaración de zona catastrófica. Dada a situación que temos, pois é de recibo que nos declaren zona catastrófica e nos asiman das cuotas da Seguridade Social de recibir algunha axuda que creo que é fundamental para todos, non? Petición que lanzaba este luns todo o sector unido. Piden que estas medidas se tomen por decreto de urxencia dos gobernos galego e central. Sector marisqueiro, pero tamén o bateeiro, cunha mortaldade que rolda xa o 25%, falan dunha situación límite. Necesitamos que isto cambie. Necesitamos que as administracións nun principio xa boten unha man desde cofradías, parquistas, asociacións de mariscadores e mariscadoras, a pé, a flote e pesca de baixura, a todos os sectores da Ría de Arousa que xa levamos sufrindo bastantes anos. Unha crise, advirten, que pode levar incluso ao peche de confrarías. Nunha situación máis delicada estarían Vilanova, Cabo de Cruz ou a Pobra, que entrará este mes en concurso de acredores. Que só os temos marisqueo, pois somos os que máis estamos a sufrir desde o ano 2023 hacia ahora, hacia o 26. Somos os que máis problema temos a hora da facturación, porque se non vendemos bivalvos non facturamos. É dicir, a situación de algunhas cofradías xa non é que estean na UCI, senón que xa están agonizando. Ademais dunha resposta económica urxente, piden medidas estructurais para reducir o impacto da contaminación na ría, lembrando que as augas interiores tardan agora un 240% máis en renovarse. Tenden a man a todas as administracións para aportar solucións para a rexeneración da ría. Non queremos ser simplemente como observadores, queremos estar como parte
interesada e axudar pois coa experiencia de todos os sectores, tanto o bateeiro como os parques de cultivo, como o marisqueo a pé, como o marisqueo a flote. Queremos formar parte desa rexeneración que pedimos da Ría da Arousa. E demandan unha vez máis que se regule o baleirado dos encoros porque lembran que a reducción brusca da salinidade está sendo letal pro marisco. Se engadimos tales cantidades de auga doce, pois pasa o que pasa agora mesmo, que estamos en zonas de 100% de mortandade, outras zonas de 70, dependendo da profundidade nas que se topen as concesións. As confrarías fixeron xa nas últimas semanas distintas mostraxes nas súas zonas cunha mortaldade que consideran moi elevada, pero piden celeridade á Xunta nas análises que se están a facer na ría para poder cuantificar con datos a magnitude desta crise. Pois precisamente a Consellería do Mar intensifica as mostraxes técnicas nos bancos marisqueiros afectados polo temporal. Dende o Departamento Autonómico explican que o obxectivo é recompilar información suficiente para tomar decisións xustificadas co sector do mar. Hoxe a conselleira Marta Villaverde supervisou os traballos que se están a levar a cabo na zona do Grove. Coñecer con precisión o grao de afección dos bancos marisqueiros tras os temporais rexistrados nas últimas semanas. É o obxectivo dos traballos que se están a realizar dende a Consellería do Mar, enmarcados no Plan de Actuación ante Eventos de Baixa Salinidade deseñado polo Centro de Investigacións Mariñas. Empezamos a semana pasada facendo os mostraxes do Plan de Actuación ante Eventos de Baixa Salinidade que actualizamos neste ano 2026 despois das intensas choivas que padecemos en xaneiro e en febreiro. E esta semana, gracias pois, ás características das mareas, podemos intensificar eses mostraxes. Son as mostraxes que facemos ao marxe dos mostreos de primavera e de outono. Son as mostraxes específicas precisamente por este tren de borrascas que sofrimos. Hoxe a Conselleira do Mar supervisou os traballos de mostraxe no Banco Marisqueiro Vía Sur e Vía Norte na zona do Grove, un dos máis afectados polos recentes temporais. Trátase dunha tarefa técnica e obxectiva dirixida a garantir a toma de decisións xustificadas co sector, como poden ser os ceses de actividade por causa de forza maior ou determinar a duración dos peches. Consideramos desde a Consellería, desde a Xunta de Galicia, que sen facer este traballo, sen ter esa información científica, sen ter eses datos sobre a mortalidade dos bancos, non se pode tomar unhas decisións que sexan adecuadas pois ao que necesita tanto o marisqueo, o recurso, a que necesita o sector, as persoas mariscadoras, é a única forma de velar pola sostenibilidade do sector a medio e a longo prazo. Os traballos son realizados polas asistencias técnicas das confrarías en coordinación coa Consellería. Para elo empregase a ferramenta tecnolóxica Arousa. Este sistema determinará os índices de mortalidade severa se é maior ou igual ao 50% do berberecho ou ameixa babosa existente e maior ou igual ao 15% en ameixa fina ou xaponesa. É moderada, con valores inferiores aos anteriores, pero con impacto relevante no banco. Van a valorar en función do estado dos recursos a mortalidade dos bancos marisqueiros e van a intentar identificar aqueles onde a mortalidade sexa moderada ou severa para poder tomar medidas. Este labor realizarase nos vindeiros días noutros bancos marisqueiros das provincias da Coruña e Pontevedra, incluindo zonas das rías de Arousa e Pontevedra. E o BNG levou xa ao Parlamento Galego as súas propostas para paliar a crise da mortaldade do marisco na Ría da Arousa. Ademais de axudas inmediatas pro sector, os nacionalistas piden medidas estructurais, entre elas estudos que determinen as causas da perda da productividade, como o cambio climático ou a contaminación, e unha norma que regule o baleirado dos encoros. Este luns, os nacionalistas mantiveron a xuntanza con representantes da Confraría de Carril. Xuntanza entre o BNG e a Confraría de Carril para analizar a situación da Ría da Arousa logo das intensas chuvias. Coa crise de mortaldade poñendo contra as cordas o sector, os nacionalistas reclaman a Xunta actuar en dous planos, no inmediato e a longo prazo. O máis urxente, medidas económicas de apoio ás confrarías e traballadores. Eles non queren vivir das axudas, non queren cese de actividade, o que queren é vivir do seu traballo, non? Que haxa produto en cantidad suficiente, nas condicións suficientes para poder vivir do seu traballo.
Pero é evidente que a día de hoxe eso non é posible. E a longo prazo, medidas de carácter estructural. O primeiro, estudos para analizar as causas da perda de productividade das rías galegas. Din que hai que cuantificar canto e como afectan o cambio climático e a contaminación aos recursos marisqueiros. Hai unhas condicións medioambientais, pois de cambio climático, co que evidentemente tampouco nin é responsable, pero si é responsable a Xunta de Galiza de non ter actuado, non ter feito os estudos de en que afecta a contaminación. Cal é a situación en que siga habendo na ría 54 puntos de vertidos contaminantes. Reclaman unha vez máis un protocolo pro baleirado dos encoros para evitar a perda drástica de salinidade, tamén unha aposta polas sementeiras públicas ou público-privadas. Temos a capacidade para ter esa produción e que se pode facer desde a Xunta ou en combinación e que ese prezo desa cría sexa moito máis baixo e non ter que depender, entre outras cousas, do que veña de fora. Dende a Confraría de Carril, lembrando a súa singularidade o contar con 98% dos parques de cultivo de España, din que non queren axudas, pero sí que as administracións públicas se entendan e tomen medidas. Necesitamos que tendan a man as administracións, falar con nós e dialogar e tomar medidas que podan paliar un pouco as catástrofes naturais, que está claro que non hai quen as poida parar, pero sí que se poden tomar medidas preventivas, como un canal que desapareceu fai 20 anos no río, como vertidos que veñen río abaixo, que o que dixo antes Monse, que hai 54 vertidos incontrolables e non se toman medidas. O patrón apunta que no Carril hai parques cunha afectación que rolda o 20%, pero que noutras zonas a mortaldade acadou o 100%. Do camiño do carro para arriba está morto o 100%, o sea, aí non quedou nin un cangrexo vivo. Estuvo casi 20 días a salinidade a cero, co cual ningún animal do medio mariño aguanta esa situación. Explica que os parquistas están xa a traballar na recuperación dos viveiros co problema agora de falta de semente para abastecer toda a demanda. E saiban tamén que traballadores da conserva, secundando a convocatoria da CIGA, saíron de novo este sábado ás rúas de Ribeira para rexitar o acordo de convenio colectivo asinado en Madrid por UGT e Comisións Obreiras. A movilización, que percorreu varias rúas da localidade, serviu para reclamar unha suba salarial real e unha redución da xornada laboral dunha actividade considerada estratéxica pro emprego e a economía da comarca do Barbanza. Dende a CIGA tamén piden unha clasificación profesional xusta que recoñeza a categoría real das traballadoras e combata a fenda de xénero. Seguimos con outros asuntos. Un goberno inmobilista pero con moita propaganda, e o resumo que fan dende o Partido Socialista dos 2 anos de Alfonso Rueda á fronte da Xunta de Galicia. Pro PSOE, a xestión do presidente popular está marcada pola baixa execución e reclaman políticas públicas reais e planificación. Pro Partido Socialista, os 2 anos de Alfonso Rueda á fronte do goberno da Xunta de Galicia están marcados por moitos anuncios, pero poucos feitos. Rueda poderíamos denominalo en vez do señor dos anéis, o señor dos anuncios, porque moita escenografía e pouca acción. Como dicía a compañeira Elena Espinosa, un balance que lamentablemente se pode resumir en moita propaganda e pouca acción, moito titular e escasa transformación social. E o balance que hoxe fixeron os 3 deputados autonómicos pola provincia de Pontevedra. Denunciaron a falta de avances nas cuestións que máis importan aos pontevedreses, como o emprego, o envellecemento ligado á dependencia ou a sanidade. Sinalaron que na provincia aínda hai 116.000 persoas en listas de agarda. Porque o presidente da Xunta de Galicia dixo que iba a reducir as listas de espera de hospitais, que son as que vos acabo de falar, con respecto aos datos que tiñamos antes da pandemia. Bueno, pois non solamente non cumpliu con esta promesa que fixo, senón que hoxe na provincia de Pontevedra sabemos que as listas de espera subiron un 26%, casi que un 26% máis que antes da pandemia. Os socialistas falaron tamén de transporte e vivenda, outras das principais preocupacións dos galegos. Segundo o Rexistro Autonómico, hai máis de 30.000 demandantes de vivenda en Galicia, dos que máis de 14.000 son da provincia pontevedresa. Rueda prometió en su toma de posesión 8.000 viviendas públicas en estos 4 años. Un día que hablaba
de estrategia de suelo residencial llegó a decir que iban a construir 20.000 viviendas y ahora resulta que hace unos días, cuando habla de un plan hasta 2030, dice que se van a quedar, y da la cifra, de 10.000 viviendas. Por lo tanto, estamos hablando de un tercio, en el mejor de los casos, de todo lo que demanda la sociedade gallega. Críticas ao proxecto de Altri ou a falta de medidas no sector marisqueiro foron outras das cuestións que abordaron os socialistas. Xa está en prisión o presunto xihadista detido en Ribadumia. A Fiscalía considera o responsable de delitos de integración en organización terrorista, autoadoutrinamento e enaltecemento do terrorismo. Tras prestar declaración, o xuíz da Audiencia Nacional, Santiago Pedraz, decretou o seu ingreso en prisión provisional e sen fianza. Segundo fontes da Policía Nacional, o detido realizaba actividades proxihadistas no seo dunha ampla trama virtual e baixo estritas medidas de seguridade. Así, contactaba e enviaba diverso material desta organización terrorista a un gran número de usuarios, falando da súa adhesión ao Estado Islámico. Tamén manifestara a terceiras persoas o seu desexo de desplazarse á zona de dominio do Daesh para unirse ás súas filas e capacitarse no uso e manexo de armas para combater. A Policía Nacional considera que o consumo prolongado deste tipo de material por parte do detido, orientado á capacitación para a comisión de atentados, supuña un alto risco para a seguridade nacional. A operación foi desenvolvida pola Comisaría Xeral de Información coa colaboración das Brigadas de Información de Valencia, Pontevedra e Vigo, baixo a dirección da Policía da Audiencia Nacional. Outra fin de semana máis na que os ladróns volveron facer das súas en Ribeira. Ademais de tentar entrar nunha cafetería, causando importantes danos, lograron acceder a un local comercial de onde levaron cartos da caixa rexistradora. A inseguridade apodérase da veciñanza de Ribeira tras a nova vaga de roubos rexistrada durante a madrugada do domingo. Os ladróns tentaron acceder a varios locais comerciais e hostaleiros. Un deles, esta cafetería situada en pleno casco urbano, na que romperon o cristal coa tapa dun sumidoiro. Intentaron con varios golpes, romperon o cristal, pero non conseguiron entrar. Sería sobre as 3 da mañán aproximadamente. E, bueno, en un radio de 150 metros, 2 locales máis afectados. En este caso, o único problema que tuvemos foi o tema da luna, pois que agora esperamos que esta tarde non lo cambien, pouco máis, sabes, o tema económico, o tema seguros e demais. Pero, bueno, constame que, ao mellor, en algún outro sitio que entraron, pois, desperfectos de outro tipo, e, bueno, se non quero entrar en, ao mellor, un problema de violencias, pois si cando entran alguén dentro, claro. Aínda que os intentos por acceder a este e outros locais foron infrutuosos, os delincuentes si entraron noutros comercios como esta tenda de pinturas, da que levaron a caixa rexistradora. Esta situación está a xerar unha gran alarma social non só entre a veciñanza, senón tamén entre os propietarios dos negocios, que ven como os ladróns seguen na rúa a pesar de ser reincidentes. O tema está complicado, é un tema que está na calle, o tema da seguridade, non só nos roubos, sino tamén de o que é atraco, sabes, de decir de pois xente xoven, xente maior, bueno, en general, o tema de tirón de bolso, que eso parecía que hai anos que non oías falar de un tirón e volve a velos. Eu non quero ser portavoz de nada, nin de nadie, non che sei decir se o tema é a cantidad de efectivos. Ribeira, pois, é unha ciudad, gran pueblo ou pequena ciudad, ten comisaría de Policía Nacional. Non sei se o tema é máis efectivos, se é o tema de horarios, se é o tema que despois en dependencias judiciais hai ese run de que, bueno, que como sabemos todos ou como comentamos todos, non sei se será verdade ao 100%, a xente entra, depende do caso e depende do procedimento, sale as 24 horas, algo hai porque o normal é a indefensión e a impunidade que parece que está habendo, non? É dicir, para que cada día fagan cousas, e Vox Populi máis menos nun reducido número de sospechosos, que parece que todo o mundo sabe máis menos quen é, e non está pasando nada. O sea, sí, perdón, está pasando que siguen operando, pero quero dicir que non se para, vale. Cambiamos de tema. Esta mañá arrancaban os traballos de acondicionamento dos xardíns de Felipe de Castro, en Noia. A actuación, cun orzamento duns 90.000 euros, será financiada con cargo a fondos Next Generation do Plan de Sostibilidade Turística en Destino da RD da Ría de Muros en Noia. As obras permitirán a reparación do actual pavimento moi deteriorado e a mellora da accesibilidade en todo o espazo.
Esta mañá arrincaban as obras de acondicionamento dos xardíns de Felipe de Castro. O alcalde Francisco Pérez e o concelleiro de Obras, Manolo Seijas, supervisaron este inicio da actuación, que ten como principal finalidade a mellora da pavimentación deste espazo singular e característico en pleno casco histórico da vila, que se atopaba nun avanzado estado de deterioro, despois de anos sen un mantemento axeitado. Os xardíns de Felipe de Castro encontrábase nunha condición de moitísimo deterioro. Tiñan unha pavimentación irregular que creaba charcas, onde a xente maior tropezaba e demais. Esta obra vai permitir regularizar a pavimentación e os suministros da zona. Un lavado importantísimo de cara que vai a dar unha imaxe estupenda a que nos visite e para que a ciudadanía de Noia poda gozar da riqueza patrimonial que ten. A actuación conta cun orzamento de preto dos 90.000 euros, que serán sufragados con cargo a fondos europeos do Plan de Sostenibilidade Turística en Destino da ARD da Ría de Muros Noia. Estamos falando dunha inversión de aproximadamente 90.000 euros financiada con fondos europeos do PSTD que vai a permitir unha conexión entre o casco histórico e a Alameda, un tránsito inmellorable. Tamén se vai aproveitar nos vindeiros meses a realizar unha obra de empedrado na avenida de Galicia. O equipo de goberno confía en que os traballos poidan estar rematados nos próximos meses, coincidindo coa festividade do San Marcos. E a Deputación da Coruña investirá este ano 12,2 millóns de euros na conservación das estradas provinciais. No último pleno celebrado pola Corporación Provincial aprobábase o Plan de Conservación de Vías Provinciais para este 2026 que incrementou o seu orzamento nun 7,5% con respecto ao exercicio anterior, sumado aos programas de reparacións urxentes e rozas. A maior parte dos investimentos destinaránse á renovación de firmes e capas de rodaxe, así como á mellora da sinalización horizontal e vertical. Do investimento total, máis de 2 millóns de euros serán para melloras nas vías das comarcas do Barbanza e Muros e Noia. Xa estamos no mes de marzo, pero ollo, nesta pasada fin de semana aínda estivemos de entroido en distintos puntos da nosa contorna. Vémolo despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Xunta anima a solicitar o bono Consolida Economía Social. Trátase dunha iniciativa que beneficiou 16 entidades da zona de Pontevedra por preto de 270.000 euros na última convocatoria. O seu obxectivo, apoiar a transformación digital, a eficiencia enerxética e a competitividade de cooperativas, sociedades laborais, empresas de inserción e centros especiais de emprego. Unha destas empresas beneficiarias é Feito Pontevedra, cunha axuda de máis de 12.000 euros contribuiu á compra dun novo furgón e dun arrancador de batería portátil. Cabe destacar que o prazo de solicitude da nova convocatoria deste bono Consolida Economía Social está aberto ata o día 10 de abril. Estímase que estas axudas permitirán favorecer preto de 250 entidades de economía social en toda Galicia. Neste sentido, poden ser beneficiarias destes apoios sociedades cooperativas e laborais, empresas de inserción e centros especiais de emprego que estean rexistrados e acrediten unha antigüidade mínima de 42 meses. As achegas serán de ata 30.000 euros por entidade e ata un 80% do custo subvencionable. Deuse unha subvención precisamente para poder mercar unha furgoneta para os seus traballos. É dicir, que estas son unhas axudas para empresas de economía social que poden ser para temas informáticos, para vehículos, para calquer tipo que contribúe a mellorar, digamos, a operatividade da empresa. E o Concello da Pobra pon en marcha un servizo de asesoramento xurídico especializado en estranxeiría. Será prestado polas abogadas da Asociación de Migrantes de Galicia na sede de Servizos Sociais da Pobra.
Xa está en marcha o novo servizo de asesoramento xurídico do Concello da Pobra para persoas migrantes e migrantes retornados ou solicitantes de protección internacional en situación de vulnerabilidade. Este programa consiste no asesoramento xurídico para persoas migrantes, para veciños retornados que teñan calquer dúbida ou teña que facer algún tipo de tramitación, pois sempre relacionado co que pode ser ca lei de estranxería. A nós tamén nos fa moitas consultas, pois empresarios que queren contratar algunha persona, pois de outro país que venga a vivir a Pobre, que moitas veces, ante as dúbidas, pois crean unha inseguridade. Eles tamén poden vir aquí, a Asociación ONG Amiga tamén os asesora, porque se pode realizar. Non hai que ter medo aos precontratos e, por suposto, dentro da lei, pois tamén non hai que ter medo a que calquera persona que ven a vivir, a traballar na Pobra do Caramiñal, que é un pobo e unha vila que somos acolledores e que pensamos que o migrante enriquece, porque a riqueza está na diversidade, pois nós estamos aquí para apoialos e, sobre todo, asesoralos. O servizo correrá a cargo das abogadas da Asociación de Migrantes de Galicia, Amiga, mediante a derivación dos servizos sociais comunitarios. Prestarase asesoramento para realizar trámites como a obtención da residencia e da nacionalidade, reagrupamento familiar, homologación de títulos, así como consultas relacionadas coa regularización extraordinaria prevista polo Goberno Central. Que sabedes que hai unha próxima regularización extraordinaria de persoas migrantes, pero unha regularización da que se sabe pouco porque só hai borradores que aínda non están publicados. Estamos á espera de que se publique o texto definitivo, que non ten por que coincidir co que se está a falar por agora. A xente está moi desorientada, está acudindo a veces a abogados ou a profesionais que están cobrando xa moito diñeiro sin saber realmente o que se vai a aprobar. Quero decir con amparo que aquí hai un punto de información o que a xente pode acudir gratuitamente, precisamente, sobre todo, agora de cara a esa regularización inminente ou as persoas que xa están regularizadas, pois de cara a como vai ser con o novo regulamento de estranxería, as súas renovaciones ou incluso a obtención da nacionalidade. En principio, as consultas realizaránse o venres pola mañá nas oficinas de servizos sociais con cita previa, aínda que dende o Concello flexibilizarán os horarios de atención en función das necesidades dos demandantes, abrindo tamén a posibilidade de realizar consultas en liña. O programa está financiado pola Consellería de Política Social e o Fondo Social Europeo. Ribeira xa está inmersa na celebración da Semana da Muller cunha ampla programación en torno ao 8 de marzo. O deporte será o eixo conductor de gran parte das actividades que pretenden poñer en valor o papel feminino no ámbito deportivo. A programación para conmemorar o 8M en Ribeira estenderase ao longo de todo o mes de marzo, cunha serie de actividades que pretenden poñer en valor o papel das mulleres en diversos ámbitos como a cultura ou o deporte. O xoves día 5 terá lugar unha mesa redonda a cargo de destacadas deportistas como Sabela Pensado ou Gloria Cacharrón no Lustre Rivas, seguida da inauguración da mostra feminista Empoderarte. Vai a ser unha mesa liderada por mulleres referentes e que están ligadas pois ao ámbito sanitario e ao ámbito deportivo. Ese mismo día, pola tarde, un pouquiño máis tarde, no propio Lustre Rivas, ás 8 da tarde, pois vamos a contar coa terceira mostra da exposición Empoderarte, unha mostra na que imos a dar un salto tamén cuantitativo, non? Porque pasamos de ter na edición pasada 30 creadoras de todas as disciplinas, pois todas as disciplinas que poidamos pois ter ao alcance para facer no Lustre Rivas, e vamos a pasar desas 30 creadoras a 47 nesta edición. Polo tanto, en orgullo tamén que o Centro Cultural Lustre Rivas pois se convirta no epicentro da cultura femenina, nun lugar pois de encontro e de compartir pois estas disciplinas nun mundo como é o da arte, no que tamén pois durante moito tempo as mulleres non foron o principal eixo e que creo que agora si están tendo un papel absolutamente relevante. O acto institucional será o venres 6 de marzo, no que se renderá homenaxe a varias ribeirenses que destacan en diversos eidos deportivos. Vamos a facer pois ese homenaxe á muller no deporte, no que contaremos pois con moitas deportistas ribeirenses que tiveron un papel relevante, pero tamén con persoas que no seu día a día pois traballan no ámbito do deporte, pois ben como entrenadoras, como monitoras, como axentes adicadas na súa vertiente profesional ao deporte e que creo que merecen pois tamén ter esa recoñecida homenaxe. Tamén se engloban estes actos polo Día da Muller a gala de presentación da Volta Ciclista Feminina que terá lugar o día 9 no auditorio ás 7 da tarde. O resto da programación complétase con actividades para escolares, obradoiros, teatro e unha actuación das pandereteiras de Taume.
E o vindeiro 8 de marzo, Pontevedra acollerá unha manifestación convocada pola Marcha Mundial das Mulleres. Baixo o lema Feminismo e Revolución, a plataforma insiste na necesidade de facer fronte dende o local á persistencia da desigualdade. A cita celebrarase ás 6 da tarde con saída e remate na Praza da Peregrina e dende a marcha fan un chamamento para que a movilización sexa masiva. Piden ás mulleres que se mobilicen para reivindicar o 8M xuntas con forza e colectivamente. Ganas de seguir loitando por a conquista dos dereitos das mulleres e sobre todo por evitar os retrocesos que si non nos poñemos nas patas atrás vamos a ter problemas, e hai mogollón de xente que pensa que bueno, pois que xa se conquistaron moitas cousas, que xa se fixeron moitas cousas e que o mellor xa non é necesario facer este tipo de reivindicacións, e sí que é necesario, e a todo o mundo apelamos para que se una a nós, porque sabemos que se non seguimos traballando, se non seguimos loitando por os nosos dereitos, vamos perder o conquistado e sobre todo non vamos a avanzar. Este venres arranca o Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra e pola cidade xa hai repartidas varias estatuas de Orville, a mascota da cita que nos lo recordan. Orville Paraday colle forma esta edición de xogo musical, animando a mocidade a localizar as distintas figuras a través dunhas viñetas do ilustrador Kiko da Silva que relacionan títulos de cancións con espazos da cidade. Un destes Orvilles xa se pode ver na Praza do Teucro. 7 figuras de Orville, a mascota do Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra, repartidas por toda a cidade, recórdannos que a cita está a piques de comezar. Será este venres 6 de marzo. Pois estamos dándolle os últimos retoques ao Salón do Libro, estamos rematando para que chegue todo listo a este venres pola tarde, que podamos inaugurar e que se abra o salón pois, para todos os nenos e para todas as nenas de Pontevedra, que é o que realmente temos gañas de ir gozar dos libros e de todos os espectáculos que temos ali previstos. As figuras están despregadas na Praza do Teucro, na da Cítara, na de Concepción Arenal, na Praza de San Xosé, en Barcelos, na Praza 8 de Marzo e no Pazo da Cultura. Unha Orville Parade que este ano, ao igual que o Salón, ten temática musical. Un xogo temático musical para que os rapaces busquen onde están colocados os Orville este ano, nas rúas de Pontevedra, e tamén que coñezan un poquinho de bagaxe musical, non? Veredes que as cantigas que representan cada disco teñen un pequeno guiño de relación co lugar donde están colocados os Orville. E, bueno, son 7 discos diferentes, con 7 lugares distintos. Así a música estará moi presente nas máis de 300 actividades que dan forma á programación do Salón do Libro. Tamén Palestina, que este ano é o país convidado. E eu estou encantado porque, a ver, a Sociedade Pontevedresa e os colexios, os profesores e as empresas de Pontevedra e os diseñadores de Pontevedra pois participan nun Salón do Libro que pois eu creo que é único no Estado e que anima os nenos e nenas pois a empezar a relacionarse co libro. No libro todo está nos libros, non? Por lo tanto, é unha actividade maravillosa que vai durar 17 días. Xa este mércores o Salón do Libro comezará a abrir boca co Festival de Payasos en Rebeldía. Celebrarase no Teatro Principal e contará con Leti da Taberna, o Mago Teto e de Ninjures. Todo o recadado destinarase a axuda do pobo palestino. E a Pobra inicia esta semana a mostra de teatro escolar. A actividade, que xa é un habitual na programación cultural do municipio, pretende despertar nos máis novos a súa paixón polas artes escénicas. Un total de 4 funcións se integran ao programa da Mostra de Teatro Escolar da Pobra, organizada pola Concellería de Cultura que dirixe Patricia Lojo. A mostra arrancará mañá coa posta en escena da obra Pepiña Maruxiña Quere Voar, do grupo Barafunda Animación, dirixida a escolares do Centro Monte Carmelo e das escolas infantiles do Vilariño, da Granxa e da Angustia. A seguinte función será o día 10 de marzo, cunha librería máxica para os nenos do Colexio Pilar Maestru Sierra e tamén para os dos salustianos reieiras. O día 12 actuará o grupo de teatro Jasafellos con Travesía Unicornio para os alumnos da Escola Infantil Fernández Varela e para os cursos de primeiro e segundo de primaria dos salustianos reieiras.
para rematar xa co ciclo o día 13 con Raquel Queizás. E despois saímos rematar o venres 13 de marzo con Raquel Queizás e Cinema de Historias da man de Alice Guy. Isto vai dirixido ao alumnado de cuarto, quinto e sexto de Salustiano Reieiras. Entonces, este espectáculo mestura a narración co teatro e co cinema. As representacións asistirán preto de 500 alumnos dos centros de educación infantil e primaria do municipio, os que se lles quere despertar a súa paixón polo teatro. Creemos que é superimportante levar os rapaces e as rapazas ao Elma para que, aparte para mostrarlle o teatro, pois tamén que sepan como é, non? O facemos escolar porque así tamén nos aseguramos a que poidan ir todos os nenos e nenas, porque antes facíamos unha mostra de teatro fora de horario escolar, pero claro, non todo o mundo pode asistir, entonces así pois é unha maneira de asegurarlle aos máis peques do Concello que poidan ir a ver teatro, que creemos que é moi necesario. Está orientado para todos os cursos de infantil e de primaria. Todas as funcións serán no Cine Elma ás 11:30 da mañá e a mostra forma parte da Rede Cultural da Deputación da Coruña. O Entroido aínda continúa en moitos concellos por mor das propostas que houbo que atrasar polo mal tempo. Por exemplo, en Pontecesures, que celebrou este sábado o seu desfile. A proposta estaba prevista para o día 15 de febreiro, pero a previsión de chuvia levara o concello a pospoñelo. Esta fin de semana o tempo si acompañou, botando á rúa a dúcias de persoas para gozar destes últimos compases do Entroido. As rúas do municipio acolleron o tradicional desfile e concurso de disfraces. Xo remate, na Plazuela tivo lugar a entrega de premios nas distintas categorías. En total repartíronse uns 1.900 euros entre os grupos, parellas e propostas individuais. Para animar a implicación da veciñanza, as asociacións, clubes e centros educativos do concello que participaron no desfile como comparsa, con máis de 10 membros, recibiron 100 euros só por participar. E fin de semana de Entroido tamén no Concello de Portas. Este domingo as rúas do municipio encheronse de cor, creatividade e moito bo humor no tradicional desfile de disfraces. Neste caso, o Concello repartiu uns 3.000 euros en premios, sumando as distintas categorías. A destacar as achegas que recibiron as comparsas cun primeiro premio de 300 euros, mesma cantidade que recibiron os grupos de máis de 20 persoas no caso do primeiro premio. Houbo tamén premios para grupos máis reducidos, grupos infantiles, parellas e individuais. Ademais, houbo premios especiais na categoría de orixinal, marchosa, reciclaxe e artístico. Logo do vistoso percorrido, a festa continuou con animación musical e moita troula. Pois así, resistíndonos a despedirnos do Entroido, rematamos por hoxe. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.